Quedera visto. Kevin Nenoven. Pero os gardas civis teñenos rabia, mamá. Se o único que fixemos foi ir en dirección contraria, co cual tiñas que ver a cara que puñía os que viñan de frente. Foi super divertido. Agora que o contas sí que te gustar, ben, Moncho, que? Mal, Kevin, mal. Eso non se pode facer, hombre. Xa é unha vergonza para a nosa familia. A culpa é toda das compañías coas que andas. Dese Milucho, dese Cristian. Tes que cambiar de amigos, andar con xente de nivel. Mañá é a festa de cumpleanos do fillo do panadeiro, do Josemi. É no Padels Club. E quero que vayas. O qué? Pero que dis? Pero se esos son uns pijos de medo. Ese non é o meu ambiente, mamá. Ai, non é o teu ambiente. E cal é o teu ambiente? Andar con eses animais patendo mal por aí toda a noite no botellón. Ese, non? Sí, xusto, eso é o que me vai a min. Déixate de lerias, Kevin. Quero que cambies de amigos, quero te ver con xente de nivel. Mañá vas a esa festa e non se fale máis. E petastes contra un coche. Oh. Moito berraron e discutiron, Pero cando Elvira se lle mete algo na cabeza, non hai que facer. Mira que guapo, vai, mira. Vaya pinta teño, esta roupa pícame. A verdade é que non se che coñece, fillo. Estás... Pero si cando me mirei no espello ainda levei un susto porque non sabía quen era o parvo que me estaba mirando. Anda, tontiño, que vas pasar moi ben. Pero, mamá, por favor, pero... Mira, si Josemi e os seus amigos son uns pardillos, eu e Milucho sempre lle estamos tirando pedras. Pois iso acabouse, Agora amigo deles. Veña, xa podes marchar. Mamá, por favor, non me fagas isto. Espera, que che falta unha cousa. Ai, mira. Mira que guapo. Ai, mi madriña. Parecía que o levaban ao matadoiro, meu pobre. Verá que non sabedes que pasou. Kevin nunca deixará de sorprenderme. Claro, como el non ten nin isto de personalidade, adáptase a todo enseguida. Non sabedes o ben que eu pasei, Ademais, había unha rapaza guapísima no Padel Club. Canto me alegro, Kevinciño. Moitos se rieron comigo. Dicían que eu era moi extravagante cas cousas que dicían. Dicían que facía moi ben o parvo, pero, bueno, eso non sei a que se referían. Si sabe Dios. Pois pasámoslo genial. Estivemos montando a cabalo. As persoas enriba dos cabalos, Non pode ser por debaixo, porque iso é imposible. Que maravilla, pero tamén o pasaches, Ai, pasei no ideal da morte, papi. Eu pasei no ideal da morte. E les falan así, din cousas así como guai del Bombay, cousas así. Bueno, papi, mami, gracias por facer que fose ali, Non entendía nada, nin papa, É que o castelán cerrado cóstame moito. Ai, pero xa te está aprendendo inglés con ese rapaz. Pois son super guais todos eles. Borja, José Mari, Chemi, Tinín, Olga, Maribí. Todos eles son fantásticos, son maravillosos, geniais da morte. Tinín, pero mira, o noso fillo facendo amigos con clan. Necesitaba cash, money, cartos, daddy. Ai, si, home, si. Casi pensei que querías beber algo. Home, si, espera, a ver, para pasalo ben cos teus amigos e tal. A ver, toma, toma 10 euros. 10 euros? Sí. Eu con menos de 100 euros non debería de sair da house, daddy. 100 euros, home. 100 euros. Con 100 euros compro eu o puscas con el dentro. Dalle os cartos, só que o rapaz ten que alternar. Veña, Moncho. Ai, que lindo. Toma. Super guai. Pero a canto vai o botellón dos nenos ben? Tiña que pulsar a opinión dos mellores especialistas que coñezo en tribos urbanas. Pero que non, Moncho, non, que tens que ter cuidado, home, que non ves que o Kevin non está no seu elemento natural. É como se botas un peixe no monte ou como se ceibas un porco nun bar. Pois mira que non terei visto eu porcos aquí no teu bar. Non te me desvíes do tema, que iso non é o que nos incumbe. Estamos falando de se é o lugar ou non é do teu Kevin, entendes? E o teu Kevin ten que estar cos seus amigos brutiños e burriños de sempre. Eso é verdade, é outro mundo, Os nenos ben, os coñecidos como pijos, nunca fomos ben aceptados polos demais. E desde cando és ti pijo? Home, por favor, sempre visto roupa de marca, teño un falar elegante e son de gustos refinados. Pero que dir, Lino?
que un roupa de marca sempre vistes igual, home. E que gusto refinado estás ti, que che gusta o que? O clarete con gaseosa? Por favor. Que incomprendidos somos os pijos de la Meira. Ai, Dios mío. O que tens que ter cuidado é que ese Kevin non sei se aguantará o ritmo dos chavales, Pois alá el, porque eu non penso pagarlle os vicios. Ollo, que a cousa pode ir a peor. Ben, entón colles así un anaco de pepino, bótalo aí dentro e xa tes o teu gin tonic de pepino. Mira, tío, que tal invento. Como está o mundo, Se lle botan pepino ao gin tonic, a saber o que lle botan á ensalada. Daddy, necesito cas para poder mercar un polo do lagarto. Xa tes moitos, criatura. Non, papi, iso son de feira, eu quero un de reality, non un fake. Toma, te quero oír máis. Isto non chega. Veña, Daddy. Dalle ti, dalle ti. Thank you. E o novo Kevin Pijo non só me ia dar gastos, tamén me ia dar sorpresas moi inesperadas. Con quen conxeniou ben? Con don Anselmo. Normal. A xente refinada atraese. Mirad o que esa de Alba mailo pandorco do home. Pois estes polos son ideais da morte, son o máis in que hai. Fíxelle que lle vou contar unha anécdota. Outro día ia eu pola rúa, entón atopeime a un tío que ia con unha chaqueta vaqueira. E dixenlle eu, pero onde vas con iso? E a joder, ¡Qué diver! ¡Ay, encanta de falar contigo, Kevin! Thank you, sir. Estaba pensando en ir a Táitica a dar unha volta. Apuntaste? Oi, encantaríame, don Anselmo, pero é que non teño cash. Tranquilo, iso amaña o teu pai. Raymond, please, money pro teu fillo. Home, eu daba yo de 1000 amores, ó. Se vostede me pagase máis, pois podía lle dar máis a él tamén. Home, se estás disposto a facer máis horas extras, podríamos falar. Máis? Kevin, non hai un peso. E por fidade. Venga, Moncho, please, polo boi. Toma. Non teño cash. Thank you, father. Estaba sendo un saco sen fondo. Acabábaseme o cash. Isto non pode seguir así, Elvira. Que Kevin se volvese un pijo, un neno ben, saime máis caro que se fose á universidade, carallo. Moncho, por favor, témonos que sacrificar polo noso fillo. O carallo, eu boto de menos ao noso Kevin de sempre. Mira, ti lembra que mañán hai que ir á festa esa do Padels Club. Hai que dar a impresión de que somos unha familia de nivel, Aquelo xa non tiña nin pés nin cabeza. Íamos todos vestidos como se fósemos unha familia de pijos. Ai, que guapos estades que venimos. Xa podemos ir ben, xa. Para comprar todo isto, tiven que gastar os aforros que teño para o enterro. E agora se morro que? Que me tirades no monte ou nunha cuneta ou... Non, home, plantamos lumenaira, queimamos todo aí. E lembrade, papi, mami, porfa, please. Non me deixedes quedar mal. O Padre Club é o meu sitio, é como se estivese na miña casa. Así que non me deixedes mal, Moncho, porfa, please, sacrificio. E como credes que rematou o conto? Cun final moi inesperado. Era visto. Pasáchete. Mira que meterlle un cabezazo a la de Josemi. Cabezazo, me meteu. Agora xa non vou poder volver polo Padre Club. Nunca máis. Xa dixo a Guardia Civil. Por aquí non volvan ningún dos tres. E que a facer? Que a facer? Ti viches o que me chamou? Chamoume sofisticada a min. A min, Elvira, a filla de presenta. Vamos, ainda menos mal que non lle partiu unha perna. Pois agora, se non podo volver cos nenos pijos, vou ter que volver ao botellón. Home, claro, que é o teu sitio natural, Kevin. O teu non son os gin tonics con pepino nin esas caralladas. O teu é o viño con Coca-Cola. Seguro que me volvo a acostumar. Sacrifícate. Adaptouse sen problema. É a vantaxe que ten non ter personalidade. A aventura de neno pijo de Kevin acabou ben. O carallo foi cando Elvira se enterou ao día seguinte do que realmente significa ser sofisticada. Apatrullando Lameiro.
Onta noite carguei algo demais aos chupitos na de Puscas e, de volta para a casa, confundínme e intentei entrar na da señora Virtudes, a veciña. Como se puxo a vella? Puxose a berrar como unha tola cando viu que alguén lle fozaba na porta. Claro, eu decateime do erro e saín escopetado. Eu penso que non me recoñeceu. E aquí debería rematar o conto, non? Pois non. Botouselle enriba cheo de luxuria e arrincoulle toda a roupa. Ela tentou defenderse, miña pobre, pero claro, el levaba unha pistola. E diz que ademais non me pudo recoñecer porque levaba uns lentes oscuros e un cucho así calado atrás a vida morta, Que tal inventa a xente? A vella Virtude sempre foi un pouco fantasiosa, Ademais, o deita leva un capuchón cos ollos achinados, Ela que saberá, miña pobre. Ademais, ela se o conta é porque foi o que pasou de O verdade. que pasou na súa cabeza? E ti que sabes? Estabas ali para saber o que pasou? Dios me libre. Pero non foi o único caso. Na sala de xogos contan que o violador tamén tentou entrar na casa de Eulogia Golosinas. Ves? Sei que se lle asomou pola ventá mentras estaba duchando. E tamén anda rondando a muller do Carioco. Sí, sí. A muller do Carioco, outra beleza local. Dicho ese. O pobre home non deu abasto acosando nunha noite a todas as vellas de Lameiro. Como andan as cabezas, Espera aí que ainda hai máis. A miña nai, Moncho. A miña pobre nai, unha anciana. Ainda que cando era nova, foi considerada a muller máis atractiva deste lado dos años. Como di que foi o incidente, don Anselmo? Parece ser que entrou pola ventá. Pero cando ela lle dixo que prefería morrer antes que entregarlle a súa virtude, o tipo fuxiu. Ese que ainda lle quedaba algo de piedade nesa mente enfermo. Non se preocupe, home, xa verá como a Garda Civil acaba trincando o perturbado ese. Moncho, non tes que convencerme da efectividade da benemérita, menos sei, pero hai que facer algo. Mentras ese perturbado ande solto, as mulleres de Lameiro non poderán estar tranquilos. Hai que facer algo e hai que facelo xa. Pero que? Que, don Anselmo? Patrullas. Patrullas cidadáns que vixíen polas noites. Organicei unha reunión hoxe a noite no Puscas. Leva armas. A ver, atento todo o mundo. Vamos facer a distribución das patrullas por turnos. Puscas, a túa patrulla encárgase da primeira garda, xusto despois do toque de queda. Como que toque de queda? Claro, Moncho. Ás 10 en punto entre o toque de queda en toda a aldea. Non, eu ás 10. A ver se me pode cambiar o turno, que eu ás 10 é cando teño baratón. De acordo, sen problemas. Nino, no primeiro turno encargas a túa patrulla. Está ben, pero antes teño que pasar pola casa porque teño que cambiarme de roupa, xa que non podo lucir este uniforme oficial do Corpo de Carteiros nunha actividade como esta, que raya na clandestinidade. Correcto, ben pensado. Entón, Moncho, encárgase ti da primeira garda. Perdón, don Anselmo, pero é que eu preferiría non facer gardas. Como que ti non queres facer gardas? Ti faz gardas como todo o mundo. Non é non querer, enténdame, é que teño unha familia, home. Nunca me perdoaría que ese animal fose contra a miña muller e o meu fillo, estando eu por aí patrullando polas rúas. Eu, se non lle importa, prefiro defender o meu. Moncho falou ben, don Anselmo. Home, eu tamén estou de acordo, e un casado sempre ten máis que perder que o solteiro. Vale, tranquilos. Xa me encargo eu do primeiro turno. Estiven áxil, así é todo que tolemia máis grande. Un borracho espanta unha vella. A vella conta que o borracho era un pervertido que a quixo violar. As outras vellas, para non ser menos, din que elas tamén as atacou. E os pandorcos dos meus veciños montan patrullas armadas para coller a un violador que non existe. Ai, Moncho, non sabes que tranquila estou de que quedes aquí conmigo. Xe cando fun comprar, pareceme que me sigue un violador. Outra vaca na miña. Moncho, están abrindo a porta. Tranquilo, será Kevin. Pasa, pai, pervertido. Mirade ben, que ollos de lascivo ten. Estou convencido que é o acosador. Pero que pasou? Tompámoslo merodeando a casa da male do Carioca coa pirola por fora. Eu só estaba pixando, Pero Kevin, a ti como se te ocorre? Un violador rondando por Lameiro e ti baixando os pantalones para provocalo. Pasa para o teu cuarto, desgraciado. Pasa diante miña. Vai, para unha vez que estou seguro de que o meu Kevin non é culpable de nada, e non o podo dicir. Mato, desgraciado. Idiota. que non fixen nada, mamá. Como que non fixeches nada? Que
Vos non pensaredes que o meu Kevin é o tipo que andades buscando, non? Home, a verdade, eu imaginaba o máis imponente. Don Anselmo, se o meu Kevin non ten nin malicia, nin media hostia ten. E se parece un pouco ao pai, a bella gordocha esa da Malia do Carioco non é o seu tipo. Eu penso, meu Moncho. Ademais, vou vos contar unha información confidencial. Hoxe fun levar a correspondencia ao cuartelillo e xa falaban de que lle tiñan estreitado o cerco ao culpable, que esta noite collemos os pintos. Ah, sí? Sí, porque ademais sei que o tipo deixou as chaves pola pechadura da señora Virtudes e que prácticamente se teñen localizado. Caramba! Era visto. Pero como puiden deixar as chaves na pechadura? No chaveiro tiña as chaves da casa, as do galpón, as da nave, as da casa de don Anselmo, que mas deixou para facerlle recados. Veñen por min, estou perdido. Mas mira, esta noite igual ven a Guardia Civil por aquí pola casa. Bueno, non pensarás ti tamén que Kevin é o abusador. Non, non é iso. É que... Que? Teño que contar unha cousa, pero antes de nada quero que saibas que eu son inocente de todo. Non te estás me asustando? Que foi? Que tes? Conta. Unha mensaxe de Pilocha. Di que poñamos la tele que xa teñen un sospeitoso. As chaves que deixou o presunto delincuente sexual levaron a Garda Civil ao domicilio do sospeitoso. Trátase de Anselmo Prieto, un coñecido industrial de Lameiro. No domicilio do sospeitoso a policía topou unha pistola, uns lentes de sol e un pucho semellantes aos que, segundo as vítimas, portaba o agresor. Nestes momentos, Anselmo Prieto está en paradoiro descoñecido. Era visto. Tanto montar patrullas, tanto montar patrullas. Eche como nos incendios provocados. De quen hai que sospeitar primeiro? Do bombeiro. Así é todo. As voltas que dá a vida. Que a mí a dicir a min que levar no chaveiro as chaves da casa de don Anselmo me ia salvar de ir preso. Falando do rei de Roma. Diga, don Anselmo. Pero, home, como se lle ocorre que eu puidese sospeitar de vostede? Sí, dígame que apunto, espere. Diga. Aquí ten o que me pediu don Anselmo. O bocadillo de xamón. O termo de café. E as chaves do quad de Kevin. E o pasaporte falso? Non houve maneira. Busqueino por todas as partes. Ata fun ao bazar do Chino Yun, pero vexe que non venden pasaportes falsos así como así. Estou perdido, Moncho, perdido. Ata a miña nai declarou na miña conta. Descastada. E agora que pensa fazer? Que seguir? Fuxir, canto máis lonxe mellor. A Zamora ou a Portugal. E de Madrid vou empezar a miña defensa. Demostrar quen é o verdadeiramente culpable. Moncho, todo isto queda nas túas mans. Amigo, meu verdadeiro e único amigo. A única persoa na que podo confiar. Até sempre, Moncho. E che ben certo que sempre pagan xustos por pecadores. Pero, que queredes que vos diga? Xa ia sendo a hora de que a mí me tocase ser o pecador e a don Anselmo xusto, non? Ironía da vida. O psicólogo. Os profesores do meu Kevin decidiron que o rapaz ten que ir ao psicólogo. E diredes vos, era moita hora. Si, xo sei. O carallo é que pasou o que tiña que pasar. Claro, mandas a unha persoa inestable a que lle anden na cabeza e despois volveche cunha idea estúpida, descabellada e irracional. Normal. Wow, e che dixo que? Dixo que tes que ir ti, que quere falar contigo. Dixo que eu estaba perfectamente, pero despois de eu contarlle cousas sobre ti, dixo que quería falar cara a cara contigo. E agora podería dicir eu, era visto, pero non tería sentido porque a verdade non o esperaba. Xa me parecía a min que a culpa non podía ser do Kevin. Pero que dis, muller? Vou ter eu a culpa de que o chaval se ira parvo perdido. Ai, non sei. Pregunta yo ao psicólogo. Non lle pregunta a ninguén porque non vou ir falar con ninguén. Papá, tes que ir, É importante para o meu desenvolvemento emocional. Está calado, payaso, está calado, que ainda che vou a saber o que lle contaste ao payaso ese? Nada, él díxome que vivía nun entorno crispado e conflictivo. Díxoche crispado, non? Ti vesme a min crispado, Acaso estou eu crispado? Crispado está o mar en Filisterra, payaso, crispado está o...
Pasa para cá, que non te quero ver ya. É seguro que non vas ir, claro. Pois claro que vou ir. Claro que vou ir, home. Pensas que lle vou deixar a un payaso que lle meta merda na cabeza ao meu fillo? Crispado eu. Me mirou a Mouriño. E sí, fun ao psicólogo. Chámase Humberto e naceu na Argentina, pero dis que a súa avoa por parte de nai era de Carballo. Que tipo máis simpático. É que tan equivocado estaba eu, carallo. A psicoloxía é unha maravilla. E sabedes o que me dixo Humberto? Que teño un don. Eu nacín para psicólogo. E penso poñelo en práctica xa. Pero a ver, home, conta, que che pregunto. Cousas profundas, Elvira. Asuntos do subconsciente. Va. Que subconsciente nin que farrapo de gaitas. Veño, canta! Ui, Elvira. Eso non me gusta nada, Elvira. Eso o que? As cortinas? No. O que non me gusta é a túa ansiedade. Pero, por outro lado, é típico dunha conduta pouco madura vincular o estado emocional co entorno físico. Neste caso, as cortinas. Desculpa un momentiño, vou pasar a limpo esta reflexión. A psicoloxía apórtache novas claves para entender a xente. Elvira non o apreciou a primeira, claro, porque ela é unha persoa moi pouco aberta á ciencia moderna. Lástima. ¡Moncho! ¿Qué está pasando aquí, Moncho? Dame una explicación. ¿Qué carallo está pasando aquí? Está ben, don Anselmo, voullo dicir. O que está pasando aquí é o típico arrebato de ira. Pero que ira nin que carallo, Moncho? Estou falando disto, dunha multa de facenda, Moncho. Non se engane, don Anselmo, non se engane. A súa ira procede da angustia. Pero que angustia nin que carallo? A miña ira procede dos 8.000 euros de multa, Moncho, que son 8.000 euros. Oh, don Anselmo, son os anos perdidos. Sentir que a morte está cerca, que calquera día ven un cancro de próstata e leva por diante. Que a vida lle ten preparados moitos desgustos, como a morte da súa nai, por exemplo, que está moi preto. Pobre mamá. E o peor é que sabe que malgastou a súa vida aquí, en Lameiro. Neste atraso, que non cumpriu ningún dos seus soños, don Anselmo, que non ten fillos, que non ten futuro, que non ten nada. Ese é o seu problema, don Anselmo. Ese e non esta multa de facenda. Era visto que don Anselmo, un home de mundo, ia apreciar os meus novos saberes. Dios, pero mira, foi un atraco, Lino, un atraco a man armado. Ese árbitro había que empalalo, descuartizalo e botar do seu resto só logo. Pero vamos a ver, Puskas, se tocou con a man dentro da área, terá que pitar penalti, haberá que aplicar o regulamento. Pero vamos a ver como vas pitar un penalti no tempo de desconto, hai que ter un pouco de humanidade, home, un pouco de sentidiño, polo amor de Dios. Logo, cousiña, Puskas, desde cando che ven a ti ese odio enfermizo polos árbitros de fútbol? Pois eu, sei, desde rapaz. Eu que me acorde sempre odiei aos árbitros. Ajá, que? A infancia é a orixe de moitos comportamentos psicóticos. Pero que carallo me estás contando, Moncho? E mira unha cousa, cando era rapaz e ia xogar ao fútbol, teu pai ia te ver ao campo. Home, agora que o dis, pues... non. Penso que meu pai nunca me veu xogar ao fútbol. Aí temos a raíz do problema. O que vale para os rapaces das películas, os que xogan ao béisbol, tamén ten que valer para Puskas. Pero vamos a ver, Moncho. Se o pai de Puskas non ia ver os partidos, era porque estaba embarcado na mercante, caralho. Eso non ten nada que ver, Lino, é un detalle irrelevante. Non ia aos partidos. E eu xogaba e miraba para a grada baleira e el nunca estaba. Porque estaba en Terranova, cona. Ala, Lino, non fantasees con vidas que non son a túa. Como? Mira, non cho quería decir así, pero algún día tiña que ser. A ver, Lino, ti por que crees que abre as cartas de todo o mundo? Para entrarme das súas vidas e así evitarlle disgustos. Error. Para vivir outras vidas, Lino. Para cambiar unha existencia, a túa, que non che enche por completo, Lino. Creo, Moncho.
Por suposto, Puskas. Psicoloxía básica. Deus, levo unha vida de merda. E o mesmo que meu pai nunca me viu marcar un gol. Quedaron encantados, claro. Que gusto dá aplicar os meus novos coñecementos para facerlle a vida máis alegre aos amigos. A ver, Elviriña, tens que poñer algo da tua parte, cariño. Veña, vámonos intentar outra vez. Eu digoche unha palabra e ti respondes o primeiro que se che pase pola cabeza. Empezamos con jaliña. Imbécil. Moi ben. Continuamos con lavadora. Maniático. Perfecto. E agora, Basta xa, Moncho, basta xa, por favor, chupido, Non ves que me volves tola, home? aparición repentina de ira. Monchiño, pero non te das conta que sempre falo o mesmo, home? Sempre falo o mesmo, que te obsesionas cas cousas, ó. Eu? Que me obsesiono eu? Obsesionaste. Obsesionaste. Obsesionaste ca cultura china. Co ciclismo. Mira, se me va. Acabou, mira. A ti, chavalín. Cas desbrozadoras. Non me digades que non é unha maravilla, Que boa parella facemos. Co nudismo. É unha decisión firme e que non ten volta atrás. Co travestismo. Este ano non fui ao barato e comprei unhas medias de sartén e un ligeiro negro. Cos góticos. Pero, home, que faz ti toleaches? Obsesionaste e convertes a miña vida nun inferno. Interesante, pois, agora que eu penso, teño que comentarlo a Humberto. Así que teño obsesións. E cando máis emocionado estaba eu, zas! Humberto rematou dun golpe co meu amor pola psicoloxía. Eu cheguei ali feliz, disposto a contarlle abertamente as miñas obsesións. Pero cando ele empezou a falar, complicouse todo. Pasa. Conta che tiña que dar. Mira que horas de ter que ir por ti ao cuartelillo. Pero que pasou, papá? Dille aí, dille ao teu fillo, dille. Non pasou nada, unha carallada, un pronto que tiven. Un pronto. Sabes o pronto que tivo? Queimoulle a consulta ao psicólogo e despois el doulle unha malleira. Uah, que pasada! Pois fixeche ben, para que aprenda. Para que aprenda que? Para que aprenda que? Que culpa terá el de que sexades unhos animais? De que sexades uns túzaros degenerados? Non preguntes que... Estas son cousas de maiores, pero xa che dixo eu que as tiña ben merecidas. Pois claro que o merecía, e non o ia merecer. Mentou unha nai, a miña nai. Polo visto, un amigo del, un grego vicioso, un tal Edipo, enrollouse con súa nai. Xa non sei que me dá dicilo nada. O carallo é que hai o tal Humberto, e non me di que as miñas obsesións veñen de tamén eu querer... de querer zouparlle a miña nai, de querer enrollarme con ela. Se lle rompín a cara ali mesmo. Voaron os dentes ata o piso 7. Dios. O malo é que agora non vou poder volver mirar aos ollos a miña nai. Ata descolguei o retrato que tiña dela ali no fondo do garaxe.